A través dunha moción que levarán ao vindeiro pleno, o BNG ribeirense reclama a construción dunha nova biblioteca, que estea equipada con todos os servizos necesarios para este tipo de instalacións. Segundo eles, as actuais dependencias no segundo andar do edificio do Círculo Mercantil non reúne as condicións axeitadas en canto a espazo, accesibilidade e servizos. A biblioteca actual non reúne as condicións para unha cidade como Ribeira. Entonces xa non nos vale a nós, creemos que non merece a pena, pois arranxar que se fixeron melloras. Quero lembrar que se arreglaron os baños, quero lembrar que se aislou algo, pero non dá máis de sí. A biblioteca que temos actualmente non é a biblioteca que unha cidade como Ribeira se merece. Para os nacionalistas é o momento de dar resposta ás necesidades que demanda a veciñanza de Ribeira, que contribuiría á dinamización da vida social e cultural da cidade. Unha biblioteca moderna, dotada con todos os servizos que son necesarios. Sala de lectura, sala de estudo, servizo de préstamo, ludoteca, sala digital, sala de actos. Queremos unha biblioteca que sea accesible non no sentido de que poida achegarse todo o mundo que ten algún tipo de diversidade funcional, que ahora mismo xa se fixeron unha serie de arreglos, hai rampas, hai ascensor, e podría, non solamente eso, sino accesible no sentido de cercana, de próxima, con personalidade propia, un edificio propia, no centro da cidade ou nun sitio céntrico, e que sea, en fin, onde os veciños poidan entrar e que forme parte do tecido urbano da cidade, que non teñamos que subir, pois, 4 pisos ou 3 pisos para ir á biblioteca.